alabanzas de Manuel Mosquera pro Cerceda. E imos con imaxes, imaxes da xornada. Este é a que nos deixa o partido a Alondras Ribadumia, onde 9 xornadas despois a piques estivo de perder o Ribadumia. O Alondras adiantouse con ese gol de Comesaña, case fai o segundo Gustavo Souto, pero no minuto 88, quen aparece? A ver, a ver. Lanzamento de falta, está a cámara un pouco lonxe, pero todos sabemos, vestindo esa camisola, quen é? Changi, 19 goles esta temporada. Que golazo. E no minuto, bueno, no engadido, o colexiado subía aquí penalti. Moi protestado. Esa acción penalti que se encarga de executar Leiro. E como é isto, de penalti que non é... Sí, que se falla, sí. Que se falla. Iso sí, co porteiro na liña de área pequena, antes de que golpee o lanzamento. Pois o lanzamento de Leiro, non, de Mauro, marchou fora.